Stop Suicidio estreou oficina en Lugo, na rúa Río Ulla. É a primeira sede física aberta en Galicia por esta asociación de voluntariado que procura reducir a elevada taxa de suicidios que sitúa a nosa provincia a cabeza da lista de mortes por este motivo en España. O deputado de Cooperación e Asistencia aos Concellos, Xosé María Arias, asistiu á inauguración das instalacións nas que se prestará atención individualizada e todo tipo de apoio psicosocial ás persoas que o precisen. Os tramos de idade con maior incidencia van dos 12 aos 30 anos e dos 45 aos 75. Na sede acabada de abrir, Stop Suicidio acolle ata o día 4 de outubro a exposición O Bumbratio, unha mostra itinerante na que o autor, Lázaro Louzao, representa corpos que se somerxen na escuridade co fin de despertar sensacións diferentes en cada espectador.